Ángel Ayón. Moi bo día, compañeiras e compañeiros, amigas e amigos. Hoxe podemos estar aquí, a pesar de que tedes que saber, se os que aínda non os saibades, que tivemos que estar negociando onte nos tribunais hai 24 horas para poder ter unha megafonía e ter un palco, porque non lo negaba o Concello de Santiago de Compostela. Sería tratado como unha manifestación. Son finos críticos culturais. Ocorre lingua como unha manifestación, e unha manifestación como a nosa, como un simple altercado. Non pode ser. Mas non se xades mal pensados e mal pensadas, é que sodes o peor. Recordaredes o señor Conde Roa, non exemplo tamén de incivismo en tantas cousas.
e moitas máis. Mas el dicía que había determinadas obras de teatro que non podían realizarse, verse Santiago de Compostela, porque eran repugnantes. El confunde, claro, o que é ser repugnante con ser repugnante, que son cousas diferentes. En repugnante, como lo moito, en rebeldes, en testáns, en tercos, en saber que o que defendemos, ainda que lles moleste a algúns e algúnas que nos encontrar defendendo, sen dúbida, repugnantes, os primeiros e as primeiras. Lemos antes o manifesto o grandísimo escritor, o queridísimo escritor, o lidísimo escritor, o traducidísimo escritor, Agustín Fernández Paz. E aí sí, unha ovación enorme para mí. Agustín, gracias por todo, por estares aquí, por a tua obra. E gracias tamén. O ano pasado, Agustín, para as letras galegas o primeiro premio internacional, o premio internacional iberoamericano de literatura infantil e juvenil. Grazas, Agustín. Agustín, traducido a moitísimos idiomas, premiado internacionalmente, lido e querido, aquí e fora. Recibe ese premio internacional e podedes creer que non saín ningún só segundo no informativo da TVG. Na mesma radio galega, por exemplo, que onde entrevistaba a Jaime Peñafiel en prime time para presentar o seu libro. Grazas, Agustín. Pero, igual que pido aplauso para Agustín, hai aquí compañeros da TVG, da radio galega, profesionais, e tamén xente defendente deste medio público. Pido un aplauso para eles. Lugar. Temos que apoiar todas as movilizacións da plataforma de criticación da Radio e Televisión Pública Galega, mira por elas. Estaremos aí, compañeros e compañeras. Porque hai problema cando a nosa radio, a nosa televisión, que son nosas, e dimos defendelas con uñas e con dentes, estar a carón dos seus profesionais. E é un problema tremendo cando unha manifestación como esta non sair a peonte da TVG. Vos, claro, non habedes moito entrado por outras vías, que do contrario non estaríades aquí. Pero que máis? Se vedes a TVG, non se sabe para que estivemos aquí. Por se queres sintetizarlo, estamos aquí para que se deteñan os ataques contra o galego, do Concello de Santiago de Compostela, do Concello da Coruña, de outras diputacións, e tamén, evidentemente, desta vergoñenta Xunta de Galicia. Mas tamén para que o galego regrese aos quioscos é importante que regrese aos bares.
A próxima vez que vayades tomar unha caña ou un café, non nos quezades. Tes por aí os ermos Galiza. Se non o tes, home, muller, tes que suscribirte, que quero ler. É importantísimo. Temos que facelo. Porque en medios como estes, podremos conseguir información de situacións que lle pasan a compañeros e compañeiras que tamén están aquí entre nós e para os cales quero pedir unha ovación. Unha ovación para Natalia Solín, que está aquí entre nós. Explico, a mí non me falta cosa. Natalia Solín, hai escasas semanas, foi facer unha prova ao Concello de Redondela, onde estaba no tribunal o Concello de Redondela e a Deputación de Pontevedra. Quería facer a prova, sabedes que delito, en galego. Responderonlle, si haces la prueba en gallego, no te la corregimos. Todos e todas somos Natalia Solín. Mas aquí estamos nós,
De nós depende que a nosa lingua teña futuro. Valentín Paz Andrade, a quen hoxe tamén homenaxeamos e festexamos, tiña moi claro, en a súa mentalidade, mesmo de economista, non? De persoa emprendedora de verdade no ámbito económico, que Galiza só podería conseguir un verdadeiro desenvolvemento económico se unira ese desenvolvemento económico coa súa lingua. Que perder a lingua significaba empobrecemento social, cultural, de liberdade social, de cohesión social, mas tamén a nivel económico. Un goberno que non acredita na súa propia lingua, na súa propia cultura, malamente pode facer políticas de desenvolvemento da economía desta sociedade. Dicía nos versos Valentín Paz Andrade: Galiza cada día un pouco morre se non viramos rumbo a navegar. Poñamos vela ao vento que hoxe corre, ronsela brindo cara a un novo mar. Como dicía Valentín, poñamos vela